vanse apuntando cousas, parece que se vai deseñando un determinado camiño. Nos esperamos que haxa explicacións completas e que haxa tamén depuración de responsabilidades no caso de que haxa lugar a ela. De feito, quero lembrar que o BNG, conxuntamente con Esquerra, fomos as primeiras forzas políticas que pedimos a comparecencia no pleno do Congreso do presidente do Goberno e de 3 ministros máis. Hoxe xa son máis forzas políticas, vai comparecer a próxima semana Pedro Sánchez, agardamos que dea explicacións, pero efectivamente parece que todo vai apuntando a unha responsabilidade na xestión do sistema por parte da rede eléctrica e unha irresponsabilidade por parte pois das grandes enerxéticas. Pero nós temos que decir que se iso é así, se iso se confirma, aquí tamén hai que tirar algunha outra conclusión. Un sector chave no funcionamento dun país, non xa digamos da economía estratégica, na economía, non, no funcionamento dun país non pode estar en mans privadas. Ten que estar baixo control público. E lamentablemente aquí PP e PSOE pues, coincidiron nun proceso de privatización das empresas públicas que había de enerxía, da rede pública que hoxe é maioritariamente privada, e parece que as grandes empresas privadas pues, teñen a capacidade de actuar como consideren sin dar explicacións. Non é a primeira vez que vemos isto, esta seguramente é a máis grave, pero por iso nos agardamos que en consecuencia haxa tamén decisións que fagan que haxa un control público dun sector que é fundamental, non?